Abrimos Gestopedia, como decíamos, y a primeira pregunta, como non, pro máis fiel seguidor de Álex Gesto, que o noso amigo Peli Cantona. Boas, Álex, vendo Braga outro día, chamoume a atención Álvaro Jaló. Que nos podes dicir? Teño cero controlado este xogador, non me vos vou a canar. O Braga xa hai bastante tempo que non o vexo, así que a primeira empezamos mal. Pues, marcou un golazo de falta outro día, xogador da canteira do Athletic, da órbita, non da canteira. Creo que incluso non naceu no País Vasco, pero sí que viviu toda a súa vida no País Vasco, que quere o Atleti está en esa órbita de xogador fichable. Eleva en Braga dende os 14 anos, creo, 15. E outro día marcou un golazo, leva 4 goles esta temporada. Moi boa pinta, eh? Xa che digo, Álex, bota unha boa pinta. Moi boa pinta. Trae que velo. Teño unha para Álex. Pero este chaval que debutou outro día co City, este Óscar Bob. A ver. Tampouco vai tela. Tampouco teño controlado. Tampouco teño controlado. Eu... ¿No? Que Álex no, ven que cos deberes pouco feitos este no verán. No, esta foi a pillar. Non sabemos a que se adicou, eh? Sí. Veña, seguinte. Boas, Álex. Ninguna fichase que recomendaches para Celta, viu, pero seguimos insistindo. ¿Qué me dices de Seueco Suedberg? ¿Se vaya a destacar los próximos juegos? Partidos, ¿no? Bueno, unos Juegos Olímpicos está por ver. Los Juegos Olímpicos puede ser. Tan idea de Olímpica. Es cierto que fixo boa pretemporada Suedberg. Penso que moitos pois ilusionaronse co que podría ser a súa influencia este ano. Eu creo que, dende logo, pode aportar cousas, pero todavía é un xogador moi novo e que ten que medrar e ten que te comenzar a rendir de forma máis regular. Eu creo que ten un potencial moi alto, xa me parecía a temporada pasada, pero é certo que con un ano máis ás súas espaldas, con máis traballo de primeiro equipo, con máis pernas de primeira división, este ano sí que pode ter un impacto, penso eu, enda que sexa como revulsivo dentro da primeira plantilla. Eu discrepo contigo, O Kraken. Permitídeme, porque o outro día me pareceu que fixe un partido lamentable, Suedberg. Non fixo nada ben, marcou gol. Bueno, fixo unha cousa, sí. Pero fixo un partido que era... o remate fantástico. Sí, antes pero mira, a que asignarías que fixera iso todas as xornadas? Non sei. Que marcaron gol de todas as xornadas. Ah, claro, marcaron gol da victoria. Hombre, claro, sí. O mismo que fixo sí, outro día. Claro. No, ainda que non seña o da victoria, pero que marque un gol de todas as xornadas. Eu creo, non sei. Asignarías. A mí outro día o partido de Suedberg deixoume máis incertezas que certezas. No. Porque fallou moito. Outro día non estivo ben. Tivo fortuna cara a porta. Que isto moitas veces decimos que hai que pagar moito gol. Mira, pregunta por aquí. Carlos Jiménez, todos son amigos, preguntando. Como vai encaixar Idiáquez que esas numerosas pezas que ten de medio campo por arriba? Que conste que o de Jeremai amaña un pouco o bendito problema. Sí, en ese sentido, pois é certo que hai máis... Bueno, amaña en certo modo, porque eu penso que agora ábrese moito máis o debate que antes. Penso que Jeremai estaba a ser un xogador prácticamente indiscutible no senso titular, gañouso por méritos propios. Bueno, nesta casuística imos ter moitas cuestións en riba da mesa. A min, eu son tamén dos que pensa que David Mella pode ser moi interesante como titular, pero tamén son consciente de que seguramente un técnico como Idiáquez valore a presenza de Mella nesa segunda parte, máis fresco, máis como un xogador que poda facer dano ao espazo, que ao final é un xogador que ten esas capacidades para facelo. Así que probablemente Davo igual que ido a banda esquerda ou balcarse nesa banda e Davo onde está xogando o día de hoxe o que vexamos. E logo coa dianteira penso que hai poucas dúbidas. A ver se nesta noite colle o amigo Dani Ruiz. Opinións acerca de El Canús, Bipotnik e Emega. Emega é o diantero de Estrasburgo. Son outros dous, eu non sei quen son. Eu ningún dos tres. Sí. Eu Emega sí, o teño controlado. El Canús e Bipotnik. No. El Canús, creo que é, se non me trabuco, o debutante máis xove da historia da selección de Marruecos. Debutou no pasado Mundial, é un xogador que leva... Bueno, sí. Temporada e media a un grandísimo nivel no Racing Game, que a mí me parece un xogador interesantísimo, moi novo, segundo punta, 10, sobre todo un xogador con moi boa chegada en de segunda liña. Bipotnik é un dianteiro que, se non me trabuco, chegou hai pouco o fútbol francés, pero que sobre todo coñezo da selección de Eslovenia, coñezo do Maribor, é un xogador que tiña moi boa pinta, que xa debutou moi novo co Maribor no seu momento e que ten moi boas cifras goladoras. Non me parece tan dominante, nin tan completo, nin moito menos como a Xesco, pero penso que un dianteiro que tamén pode ter un bo recorrido no fútbol europeo. E ademais, pois teño un poquinho de cariño porque tiveron nunha partida de Fútbol Manager e vai bastante ben. E logo... Que dianteiro de Estrasburgo que vende Bélxica tamén, Emega, non? Sí.
Emega é un... Bueno, eu penso que neste caso está a referirse a un Emega que xoga en Dinamarca, que está no Viborg. Se é ese, no que estou pensando, un dianteiro super, super físico. Lembrame en algunhas cousas ao Nuachu, que tamén pasou por Dinamarca, e tamén era ese tipo de dianteiro que en área pequena era moi complicado de defender porque parece o xogador de baloncesto, prácticamente. Que responda Dani Ruiz, quen é? Porque eu coñezo un Emega que xoga no Estrasburgo, eu teño no Wigwenger que xoga na Liga Francesa. Iván Garro. Equipo sorpresa en ligas menores que pueden hacer boa Champions, boa Europa League y boa Conference. Bueno, sé un por línea complicado, pero bueno, voy a decir en Champions, eu teño lle moita fe ao Amberes que vende facer doblete en Bélxica, creo que ten unha plantilla moi boa e penso que vai dar bastante guerra nese grupo, malia que vai como un pouco como atapado. E iso que non quiso fichar no sé Hazard si... con eles, que querían a Hazard e Hazard non quiso. Sí. Estivo por aí ese rumor. Pero sí, eu penso que en Champions o Amberes vai ser un equipo que dé sorpresas e incluso sustos. E logo noutras competicións como Europa League ou Conference, pois non vou tirar tanto de belgas porque sería tópico. Penso que xa foi unha sorpresa, por exemplo, a clasificación do Klaksvík, que falouse moito dun equipo das Illas Feroes que chegou a unha fase de grupos e iso a nivel coeficiente UEFA histórico. Pero vou nomear o Breiðablik de Islandia, que eu penso que co grupo que ten incluso pode pasar a rondas máis avanzadas. Miguel Gil Castro, que poden dar de Ubicas e o lateral esquerdo serbio? Velos para competir o posto a Larsen e a Manu? Sí, dende logo, en ambos casos, ademais. No caso de Doubikas pareceme moi evidente, ven de facer unha temporada extraordinaria na Liga Neerlandesa. Penso que ademais é un perfil un pouquiño diferente ao que Larsen, que pode xogar máis o espazo, que pode moverse moitas veces máis a recibir a outras zonas máis retrasados do medio campo e darlle un pouco de xogo e de fluidez ao xogo nese sentido. E logo tamén parece un xogador máis, bueno, con certa autonomía para armar disparo e para xerarse situacións de peligro, non tan nove, para que nos entendamos. E logo Ristić pareceme que un dianteiro que vai dar tamén unha variante a nivel perfil respecto ao que Manu Sánchez e o que Franco Cervi, quizáis un xogador un pouco máis equilibrado en defensa e ataque, non me parece tan con tanta soltura en espazos reducidos, por exemplo, pero sí que é moi bo chegador, penso que ten moi boa zancada e aparece moi ben nos últimos metros, ten bo golpeo de pelota, e tamén un xogador que, por exemplo, na presión no campo rival fai moi ben ese tipo de taparezas. Haberá que ver a adaptación, porque ao final vende xogar pouco, é un salto de nivel Portugal respecto a Liga Española, pero eu penso que pode dar boa competencia para ambos. Pregunta Mosiño, dos xogadores que chegaron ese ano ao Celta, cal consideras que pode dar mellor rendemento a curto prazo? Jonathan Bamba, rotundo. Seguramente xa está facendo, o que está dándome mellor rendemento. Raúl DCR, cal será o teu papel na Sociedade Deportiva de Compostela? Porque para que non o saiba, Alex, aparte de colaborar con nós, tamén agora é do Compos. Sí, basicamente iso. Vou estar colaborando coa Secretaría Técnica do Clube. Estarei un pouco aí, bueno, vendo rivais, tomando apuntes de xogadores, ese tipo de cousas. Hai que manter imparcialidade logo diante do micro, ¿eh? Que non se... Sí, sí, iso sempre. Profesionalidade ante todo. Se hai que dar algún pauiño... hai que dicho ao compañero que o de él. O Lorenzo Rodríguez. Sería Lales, pero sí que con novo traballo xa non ia escoitarte nin no Celta Espacio nin no Contraataque. Aí vai a pregunta. Tens que fichar un medio centro titular pro Celta. Quen traes? Vou dar dos nomes e barrendo para Bélxica, que moito me gusta a min. O primeiro dun xogador que sorprendeume neste arranque de temporada co Brujas, que Hugo Vetlesen. Eu coñecía no Bodø/Glimt como un xogador moito máis ofensivo, moito máis 10, moito máis incluso segundo punta. De feito, en Noruega viña de facer grandes cifras goleadoras. En este comezo de temporada, Ronny Deila está empregalo moito como un segundo mediocentro, como un mediocentro un poquinho máis liberado, pero sobre todo que ten moito peso a través da asociación, a través do dominio de pelota, que ten bon golpeo de balón. Pareceme que un perfil que pode ser moi interesante para o Celta. E logo tamén de Bélxica, un poquinho máis físico, un poquinho máis chegador, un poquinho máis equilibrado, seguramente que é algo que lle gusta a Benítez, Adem Sorgan, que é un xogador que sorpréndeme que este verán non saíse do Charleroi, porque ven sendo un centrocampista extraordinario, e penso que o Arxelino está para dar ese salto de calidade. Gustame a pregunta que fai Iker. Eu creo que llamo Rechoichiala, ou Rechiala, ou como se diga agora, Repostala, é o que se diga agora. Porque para que a xente opine, mellor fichase o Celta, Racing, Lugo e Depor. Bueno, do Racing de Ferrol eu creo que Iker Losada vai ser, está a ser a mellor fichase, indiscutible. Creo que do Celta, como dixen, Jonathan Bamba é un nome que debe aparecer. Do Lugo vou dicir a Willy Ledesma,
que parece un fichaxe de moitísimo nivel para a dianteira. Creo que non, igual non se valora tanto fronte a outros que teñen máis nome, seguramente un pouco máis de cartel, poderíamos dicir. En clave deportivo pareceme, a día de hoxe é certo que hai moitos nomes, pero eu penso que José Ángel Jurado é un fichaxe moi moi bo para o centro de campo, sí. E que vai ser moi importante esta temporada.